Benvidas a Redes e Raíces, voces do traballo social. Eu sou María e isto é un podcast do Colexio Oficial de Traballo Social de Galicia para construir benestar e xustiza ecosocial dende o noso territorio. Hoxe vamos a abrir un novo capítulo na área de traballo social comunitario, centrado nun dos piares fundamentais dos coidados no noso país, o servizo de axuda no fogar. Sobre todo nun contexto de envellecemento da poboación, dispersión territorial e crecente demanda de coidados. O SAF convértese así nun recurso chave para garantir a permanencia das persoas no seu entorno, sostendo a vida cotiá e as redes comunitarias. Porén, tamén é un ámbito atravesado por múltiples tensións, a precarización laboral, a externalización dos servizos, a sobrecarga dos coidados e a insuficiencia de recursos que condicionan tanto a calidade da atención como a condición das profesionais. Dende o traballo social comunitario entendemos o SAF non só como un servizo, senón como un espazo de intervención que conecta o institucional co comunitario, o coidado cos dereitos e que require unha mirada transformadora centrada nas persoas e nas relacións e na dignidade. Benvidas. Hoxe vamos a... Nos acompañan estas maravillosas personas. Está con nos David Gontán, que actualmente é o coordinador do Colexio de Traballo Social e participa activamente na defensa da profesión e na mellora das condicións do exercicio profesional. Conta ademais cunha trayectoria destacada como coordinador no Servizo de Axuda no Fogar no Concello de Santiago de Compostela, que lle permitiu coñecer de primeira man a atención no entorno domiciliario. Recentemente tamén participou nunha mesa de traballo na FEGAM para a elaboración dun protocolo dirixido ao personal de SAF, representando o traballo social nun momento chave para a organización destes servizos. Benvido, David. Sí que é verdade que queríamos contar tamén con outras compañeiras que estaban no grupo de SAF para que contaran esta experiencia na mesa de traballo de SAF, pero bueno, por motivos diversos non puideron vir, entonces, bueno, pois ven David tamén un pouco a representar esta parte, así que benvido. E tamén nos acompaña a nosa compañeira Vicky Moure, que é traballadora social dende o ano 2006 e que tras unha trayectoria en diferentes ámbitos leva dende 2009 centrada na xestión do Servizo de Axuda no Fogar no Concello de Lugo. A súa experiencia combina a organización do servizo con atención directa ás familias, desenvolvendo un papel clave na información, orientación e acompañamento en situacións complexas. A pesar das dificultades actuais do sistema, mantén un firme compromiso cun traballo de calidade e cun modelo de coidado centrado nas persoas. Benvida, Vicky. Gracias. E temos a noso compañeiro tamén, Alejandro Trillo, que, aparte de ser traballador social, é educador social e, dende 2022, desenvolve a súa labor no SAF en diferentes territorios de Galicia, tanto nos servizos que están privatizados como os que teñen xestión externalizada para os concellos. O seu percorrido por diferentes realidades municipais, dalle unha visión bastante máis amplia e diversa dun servizo que, aínda que inicialmente non era seu ámbito principal de interese, pois bueno, se acabou convertindo nun espazo de compromiso e vocación profesional. Así que, con vos, hoxe vamos a falar de coidados, de intervención comunitaria, de condicións laborais, de modelos de xestión e un montón de oportunidades para transformar o servizo de axuda no fogar como un verdadeiro dereito social, porque falar de SAF é falar de soster a vida de comunidade e de dignidade. Así que, benvidas, que tal estades? Bien, bien. Ben. Bien. Bueno, para comenzar, a mí sempre me gusta facer esta pregunta que é cal foi a vosa motivación para chegar con este tema? É dicir, que foi o que vos fixo conectar co SAF ou co traballo social neste ámbito? Bueno, eu o que me levou a conectar un pouco co traballo social, neste caso co SAF, foi eso que estudiábamos na carreira, eso é intervención, eso é traballar cos recursos, coordinarse con outras compañeiras, esa atención directa cas persoas. Fui buscar un pouco eso, salir do que era a burocracia que se estaba convertindo na nosa profesión e chegar un pouco máis á intervención directa, que a min personalmente é o que máis me gusta, traballar de cara a cara cas persoas e tamén en coordinación con outros profesionais. Bueno, pois Eu foi un pouquiño de rebote, vale, porque eu ao principio non é que tivera esa idea de traballar en SAF,
Pero, bueno, de rebote caín na gestión e despois un pouco o que dice el. Atención directa, intervención, non é todo tan burocrático como se estiveras detrás dunha mesa. E ti, Alejandro? Pois eu fui probando varios sectores con distintos ámbitos e ao final o SAF pareceu así un poquinho ámbito moi dinámico e que por outra parte busca un dos objetivos manter a persona usuaria no seu domicilio, que sempre é algo que os usuarios non queren acabar nunha residencia, nun centro de día, non todos, e prefiren estar na súa casa e manter ali a súa autonomía, que nos seamos un apoio. Pois sí, a verdade é que creo que este é un obxectivo moi bonito dentro da profesión, tamén é algo creo que nos caracteriza tamén un pouco os profesionais, esta vocación tamén e estas ganas tamén de intervir directamente, de estar ca xente. Así que, como describiríades vos, tendo en conta pois, a situación que temos actualmente, sobre todo en Galiza, no territorio, como a especificidade que ten a nosa comunidade, como vedes no voso día a día pois a situación no SAF? Sí. A ver, eu vexo un pouco... está un pouco complicada, vale? Primeiro porque o acceso a este recurso cada vez ten máis limitacións, máis trabas, e despois tamén o vexo complejo no sentido de que a percepción do servicio ás veces está un pouco desubicado, que o que é o servicio en sí, vale? No sentido de, o que comentábamos fai un ratiño tamén antes de empezar, o tema que decía David de, agora que a gestión das horas, si tes a 2 persoas dependientes no servicio, ao final tes como un servicio de interna, vale, entonces que está un pouquiño, vexo a complexidade e a situación un pouco desvirtualizada. Vale, e é o que quizás eu sí que neste momento a mellor cambiaría un pouco, si que lle daría aí un giro. Sí, estou de acordo con Vicky, sobre todo no aspecto eso que di desde un matrimonio que ao final, imagina, teñen a máxima intensidade e se pasa un auxiliaría ao máximo toda mañán, por así decirlo. Sí, e despois que o teñen, que esa carga horaria ou eso tal, as familias contémplano como que é como un respiro familiar, sabes? Non o ven realmente como que é o servicio de axuda a domicilio. E eu, por exemplo, na gestión sí que noto muchísimo esa complexidade. Non é o mismo o SAF de agora que o SAF de cando eu empecé fai moitos anos. Claro, non teñen esa percepción de que é un servicio de apoio. É un servicio de apoio para a persona e para liberar un pouco a familia. Moitas veces o ven como un servicio de sustitución. Lle dis, mira, polas tardes non vai haber servicios, che preguntan, entonces quen vai atender a miña nai? Pois claro, a familia tamén realmente quen xoga ese papel. O servicio de fogar, vai ser un punto de vista, está para iso, para prestar un apoio e fomentar dentro do que se pode a autonomía da persona dependiente, pero non para sustituir por completo. Pareceme que o servizo de axuda no fogar dentro que é o sistema de cuidados que é o recurso máis importante que hai, porque é o que intenta garantir tanto o dereito que a persoa este no seu domicilio a que poda vivir dignamente. Eso a min parece unha cousa importantísima. E ti disme, como ves a situación actual? Pois estou preocupado cos compañeros. Vi que di que non se parece ao SAF de cando ela empezou a traballar. Cando foi o da lei de dependencia, o nacemento supuso un cambio como sociedade moi grande. Moitas persoas se puderon liberar, reconocer que ser cuidador era unha carga e que tiñamos que ter unhas libranzas, que tiñamos que ter uns apoios e que as persoas necesitaban estar ben cuidadas e que mellor con apoios profesionais. Nestes últimos anos non hai un financiamento, a min eso preocúpame moito, que se deixou de financiar, que temos un convenio que está caducado desde 2012, e iso repercute nas nosas condicións laborais. Sempre decimos que as persoas que coidan temos que estar en boas condicións, senón non podemos dar un servicio de garantía.
se como empezo dicindo que é o servicio para mí máis importante para no sistema de cuidados, pois creo que ten que ter ese financiamento igual de importante, non? Sí, porque que eso repercute, eso ao final repercute na atención, porque se a persona que acude, o profesional que acude non está contento, non se sinte querido, ao final a atención tamén repercute. E despois tamén outra cousa importante que eu tamén o tema da formación, sabes, o sea, nin hai recursos, o sea, o financiamento e despois o que é a formación das persoas que acuden aos domicilios, que sí que exigen, por un lado sí que se exige a formación, pero que despois tampouco tes acceso a ela con facilidade, porque ao final, a ver, hai que destacar que a xente que traballa en SAF, polo menos o que eu levo visto, é xente que antiguamente, sabes, a xente que está de máis tempo, é xente que antiguamente se dedicaba aos cuidados na súa casa. Entonces hai moita herencia deso, e hai xente que está de moi antigo, que non ten esa que ten experiencia, pero que non ten esa formación. E ao estar traballando tampouco ten posibilidade de facer esa formación, porque non existe esa opción, o sea, non existe a opción de traballar e a opción de facer a formación. Entonces eu aí tamén vexo que pecamos un pouquiño en canto a esa exigencia e non dispoñer para poder facela. No tema que ti comentas da formación, da falta, o mellor, de formación que está vendo os profesionais, eu ligo cas condicións laborais, co precario que está, e que se convertiu nun sitio de paso. Sí. De que as persoas que estamos aí dentro, pois que casi estamos deseando salir porque non podemos aguantar esa maneira. Importante do financiamento é que é un recurso con moito futuro, que para a nosa comunidade autónoma ten unha gran presencia, e que esa inversión ten que formar a profesionais que se queren quedar e que se van a ir formando e avanzando co que vai ser a nosa realidade social, que está sendo xa agora e que vai ser nos próximos anos. E despois tamén eu creo que tamén influye moito o tema da negociación, que estamos ca negociación do convenio, claro, que eso non avanza, entonces como non avanza, claro, o sea, limita moito tamén o atopar personal que realmente se queira dedicar a esa atención. Despois, a ver, así que hai os inconvenientes que te atopas, non é o mismo que estar traballando nun centro, sabes? O sea, nun centro tes o teu horario, tes as túas, o teu manejo, dispós de, ao mellor, máis axudas técnicas, máis apoio. Entonces, claro, no domicilio, estás nun domicilio particular, cas axudas técnicas ou cos apoios xustos, e aínda por encima pagado un pouco algo precario a nivel económico. E eu creo que eso sí que limita moito tamén. Sí, que está moi ben. A verdade é que creo que mencionáchedes como os tres pilares fundamentais que tanto como analizan o contexto actual como a principal preocupación que hai, que nos falamos moito coas compañeiras tamén, que é dicir, en primeiro lugar, as condicións laborais, é dicir, que é fundamental, e tamén o que traes ti, o tema dos cuidados, que é fundamental tamén. Nós como profesionais do traballo social tamén somos profesionais, é unha profesión que aínda que cada vez menos, pero sí que é unha profesión que está feminizada, que se dedica aos coidados, e o que falamos moitas veces de quen coida as persoas que coidan, que isto é fundamental tamén, e no SAF tamén é como o coidado principal, é dicir, ao final é unha ferramenta que está aí, tamén hai que facer unha labor que tamén o traías ti, do tema de de que a xente non sabe, tamén o comentabas ti, a xente non sabe o que se está a facer, non? Como entonces eso tamén para nós como profesionais tamén hai que lidiar moito con iso, de decir, en plan, vale, este é un servizo, non tes pois as familias, o que é o servizo en sí, despois as institucións tamén como xestionan este servizo, que tamén e despois tamén valemos un pouco tamén como apoio, porque eu, por exemplo, sí que me atopo con situacións de que, a ver, decimos que o SAF é algo moi importante para a nosa comunidade, que sí que podes manter a unha persona na túa casa, no teu ámbito, pero o cuidador, nadie se preocupa dos cuidados dese cuidador, e ás veces eu véxome, por exemplo, que ás veces sí que te teñen un pouco como referente de que salidas ou que ocios poden optar, non para deixar de cuidar, nin para meter a súa, utilizar o recurso como residencia ou tal, pero sí como unha vía de escape para eles poder descansar. Antes, fai moitos anos, por exemplo, en Lugo, había a Unión Democrática de Pensionistas,
e organizaban moito o tema de eso para os cuidadores, como un respiro familiar para os cuidadores. E o que facían era eles optaban, o sea, daban a opción de que os cuidadores pois organizasen, normalmente era pois eso, un fin de semana nun balneario. Entonces eles poñíanlles a persona, dabanlles os cartos ou poñían o recurso para que eles, os cuidadores, puidesen disfrutar dun fin de semana e a persona dependiente estivera cuidada. Claro. Que pasa? Que eso fai moito xa, sabes? Claro, Que eso xa non- procediu ainda por encima. Claro, eso xa fai moito que non... Era un respiro realista. En vez de avanzar nese aspecto, retrocedemos Se foi para atrás. Retrocedemos un pouco. Sí que é verdade que esta parte das persoas cuidadoras tamén é como igual estamos moito máis acostumadas a querer saber que coidar, non? E tamén é importante como poder darlle tamén a xente que está cuidando pois todas estas ferramentas, pois poder dar respiros, poder validar tamén esta realidade, eso é fundamental. Claro, ahora os respiros que collen ou polo que eu vou vendo é cando realmente pois ao mellor que se queren ir 15 días de vacacións, tómano como un respiro, un ingreso en residencia. Sí, piden un respiro familiar para que vengan a residencia 15 días, un mes. Ou ao mellor o é propio o respiro realista que... Claro, ou ao mellor o propio cuidador pois que está mal de salud e que pois pendiente dunha operación ou tal, claro que tampouco teñen moito, o único apoio que ten é esa persona. E tamén asumen o recurso de respiro familiar. Entonces para o cuidador sí que está un pouco... non está moi pensado. Sí, nós tamén aquí temos esta situación que tamén influe de forma diferente aos entornos rurais que os entornos da cidade, porque tamén os recursos e todo pois influen un montón. Si a oferta é moi distinta. Non ten nada que ver pois, unha cidade como Santiago, con residencias, centros de día, asociacións, entidades culturais, que, por exemplo, pois, entornos máis rurais de poucos habitantes, nos que non hai nin a cuarta parte de recursos. Entón, ou axuda a domicilio ou desplazarte 40 minutos para ir a un centro de día. Claro. Entón, pois, non teñen ese respiro realista, e pois, como que intentan aproveitar o SAF para cousas que realmente non son, sí, ante a falta de recursos. Esa é unha clave da situación do SAF, que se convertiu no caixón desastre pola falta de recursos. Sí. Non temos recursos residenciais, non temos centros de día, o noso modelo de sociedade fai que non teñamos tempo, que permanezamos menos no noso hábitat, que teñamos que mudarnos por traballo, por cada vez estamos máis estresados, e as persoas máis vulnerables vámonos excluindo, vanse quedando fora. Entón, o SAF, que é o servicio máis de proximidade que gestionan os concellos, se convertiu nun caixón desastre que igual hai problemáticas que non son de SAF, pero acaban aí. E iso crea nas persoas que pensan que esa expectativa se vai a cubrir con eso, pero non é o seu recurso idóneo. Non é a realidade. E claro, iso ven todo unha falta de estrategia por parte da Xunta de Galicia de analizar a nosa situación, a nosa poboación que cada vez está máis envellecida, consecuentemente máis dependente, e de que temos que atallar o problema. Ora, estamos con menos recursos que hai anos, entonces eso foi o que nos está levando á situación actual. Eu iso notei no moito desde a pandemia, cando desde a Xunta empezaron a conceder as horas extraordinarias, cando foi que estábamos así. O SAF extraordinario. Aquelo foi... Que importante foi na pandemia e que rápido se olvidou a labor que tuvemos as persoas que traballamos en SAF, o que fixemos, o que vivimos cas nosas familias, que mentres a xente estaba nas casas, que nós tiñamos que sair, ver as persoas máis vulnerables que nos miraban con aquelas caras de mira, aquel que saliu vai meter, se pode contagiar, vai meter, que decían que nos aplaudían, que nos reconocían, que rápido se olvidou toda aquela labor que fixemos. Pois eu desde aí sí que foi como un punto e sí, porque desde esas sí que por un lado deu lugar a error no que era o servicio de axuda a domicilio e por outro lado nós sí que detectamos que hai mogollón de persoas con necesidades que hasta chegado ese momento non se detectaron. E que te conta que o que dices do futuro, cada vez vai haber máis xente maior e cada vez vai haber máis xente maior sin redes de apoio que vive sola. O SAF moitas veces a única persona que ven en toda a semana é a auxiliar da súa no fogar que vai a velos en semanas, que di que a miña filla ou a miña nora ou tal non veo en toda a semana e a única persona é a auxiliar. Sí, bueno, sí que é verdade que agora
penso que xa está comenzando a falar moito da soidade non desexada, non? Porque tamén, aínda que penso que está vendo como un pouco de algunhas plataformas que están intentando facer cousas neste sentido, pero bueno, sigue sendo unha realidade que está aí. E a mí me gustaría enlazar todo isto que estábamos falando con iniciativas que haxa ou que coñezades ou que estedes no voso día a día que estén relacionadas con, bueno, pois para mellorar esta realidade, que eu estaba pensando que non o dixen, pero bueno, que vos sodes participantes do grupo de traballo de SAP do colexio. Aí sí. Entonces, bueno, que non vos lo dixe, pero que é moi interesante tamén e que é unha ferramenta tamén para, pois, poder tecer rede entre compañeiras e poder pouco a pouco, pois tamén, pois ter así unha rede de apoio entre profesionais, bueno, pues un pouco para poder abordar todas estas temáticas e traballar en cousas concretas sobre este tema. Bueno, falando de iniciativas, eu sempre digo que se o tratamos enlazando un pouco co tema médico, non? Cando hai unha enfermedade, hai un diagnóstico, pero dinche, o máis importante é a prevención. Pois na dependencia tamén, os programas de envellecemento activo fan que non haxa soidade non desexada, que a xente teza redes, se conecten entre sí na nosa comunidade ou rural que ten unha gran presencia, que cada vez está tendo menos recursos, que importante é que para que a xente ainda que teña que ser dependente, que sea máis tarde, e que vivan moito mellor cos seus lazos. Os programas de envellecemento activo, bueno, os que vivín en un concello rural onde son desde a sinaxe de mantemento, os talleres de memoria, pero xa non era só o contido, era xuntarse a xente. Xuntarse a xente. Mira, eu cando empecé, perdona que te corte, eu cando empecé a traballar naquel momento quen gestionaba a axuda a domicilio era Cruz Roja. Vale. Entonces desde Cruz Roja, tendo en parte a cuenta a parte do voluntariado, estaba genial. Porque sí que era un servicio moito máis pequeno, claro, aquilo despois empezou a medrar, pero sí que naquel momento, por exemplo, facían mogollón de actividades cas persoas usuarias, facían excursiones, facían convivencias, pois o mellor o simple feito de facer unha convivencia, de baixar o río e merendar, e a ver si que estaba un pouco máis destinado a xente menos dependiente, pero bueno, que lles valía para convivir, para estar como máis xente. Claro, despois tamén positivo. Despois tamén, por exemplo, tiñan o da actividade de teleasistencia, que o da teleasistencia naquel momento, bueno, que sigue existindo, pero naquel momento había como unha parte no que o propio servicio de teleasistencia lles daba como un ordenador, non? Entonces eles pois estaban en contacto cos do servicio e facían actividades e falaban pois como un... Sabían que había alguén ao outro lado. Efectivamente. E iso sí que é certo que, bueno, a ver, o servicio sempre estivo externalizado e non é o mismo unha asociación, vale, que unha empresa privada. A gestión dunha empresa privada é puro e duro privado. O sea, non hai actividades de decir, pois vamos a mellorar, sí, nós, por exemplo, en Lugo temos o de podología, pero que acompañamiento che dá eso? O sea, ningún. Eso foi un cambio de mentalidade que foi cando se descubriu que había negocio nos cuidados. Entonces se perdeu esa naturaleza que tiñan os cuidados, de ser un dereito, un servizo, a ser un negocio. Entonces aí se desnaturalizou un pouco. Sí, ao ver a empresa privada era máis gestión de cartos, realmente, que priorizar o mellor a soledad ou os cuidados ou as necesidades, que simplemente, a ver, si que cando pasamos, por exemplo, para as empresas máis así tipo privado, tirábamos moito, eu, por exemplo, tiraba moito seguía tirando de Cruz Roja ou seguía tirando da Unión Democrática de Pensionistas, polo feito de que simplemente un voluntario que vaya a pasear con unha persona que o único que ve é o que decía antes, que o único que ve é auxiliar, que non ten outro apoio nin familiar nin nada, pois un voluntario que salga a pasear con el, para eles eso era importante. E eso ahora todo, esa gestión, por exemplo, si eu de vez en cando sigo facendo, pero xa non é a mesma. Non o que había antes, non? Xa non é o mesmo do principio. Por eso noto muchísimo cambio no SAF antigo, SAF presente. A realidade que hubo. Sí. Sí que é verdade que hai
a nivel xeral, non, como que hai unha crecente tendencia hacia máis ser máis individualistas. Entón, isto sí que é verdade que repercute un pouco tamén nas nosas relacións sociais tamén. Sí que é verdade que a veces pretendemos igual facer pois moitos encontros de certa forma e tal, e que a veces é moito máis simple realmente, é dicir, é simplemente atoparse e ter un lugar, un espazo pois onde falar, onde atoparse, moito máis sinxelo, sin tantas que fora máis cosas. constante, porque os encontros ao final son moi esporádicos. Claro. Facemos unha xuntanza a xornadas que había en Ourense unha vez ao ano ou así, ao sí. final falta un pouco máis de estabilidade e constancia que diga, pues, polo menos todas as semanas, como que falaba David do envellecemento activo, tanto de xinasia como Sí, tal. tamén desta forma ver positivo, non, como que sí que temos moi arraigado aquí esta forma de envellecer, non, como que parece que chegas a un momento dunha idade que esa está, non? E tamén darlle unha volta, pois, que isto fai moi ben todos estes programas de decir, pois, hai moitas formas de envellecer, o sea, hai moitas formas de facerse maior e de chegar a certas idades, de que podes facer moitas cousas, entonces tamén cambiar un pouco así a mentalidade tamén é importante. Eu, falando así de cousas que podrían ser, non? Que, como empezaba, sempre falamos do atención centrada na persona e ese prisma do modelo nórdico, dirá. Decimos que o modelo nórdico é traballar en comunidade, é potenciar a comunidade para que non queden as persoas aisladas, non? Non individualizar. A veces se collen así pinceladas, pero non se collen como son. Aquí, por exemplo, temos as casas do maior, están nos concellos rurais, pero se collen que unha persona privada as monte, que tal, e claro, eso en Noruega, nos países nórdicos, son do Estado, e o que fan tamén é aglutinar servicios. Se eu teño un servicio de podoloxía, e a xente vai a esa casa, que non é esa cárcel como as residencias de aí entro e de aí non saio. Non, estou no meu entorno rural, no meu entorno urbano, podo ir á miña casa, salo, aquí os servicios se unifican para que poda chegar a máis xente, estou compartindo con xente que está no mesmo estado que min, conozco a cuidadores, conozco a personal profesional. A mí me contaban unha cousa que era que nos países nórdicos as auxiliares da súa no fogar, non? Que tal? Non van con uniforme, nin cunha bata, nin nada. Di, porque eso, se van vestidas de rúa, failles sentir a xente que humaniza máis. Unha cousa máis cariñosa, que estás na túa casa, sabes, que máis cercano. Que non estou así nunha cousa tan eu eso marcada. sí que, por exemplo, cando pois, o mellor teñen como tarea ou como dentro do que é o proxecto o tema do acompañamento, de salir un pouquiño á calle, sempre preguntan, é algo que preguntan, e ten que levar a bata? Claro. Sí, Si, sí, todo o mundo mira. Sí, vai acompañado de auxiliar. Sí, ten que levar a bata. Sí, es que estigmatiza un atención, montón, así, unha realidade. E cambia tamén o tipo de relación. É como que unha relación profesional, está sí, claro. Bueno, pero para eles é diferente. Pero é diferente totalmente. Sí. Todo acuerdo, sí. Sí, a cercanía tamén é importante. Bueno, pois a mí me gustaría tamén como, bueno, pois vendo un pouco así fixemos este análise así da realidade, non sei se queredes comentar algo máis. Bueno, espero que non quede negativo, non, as cousas todas que decimos, porque, xa digo, o SAF eu creo que é o servicio máis importante a nivel cuidados, para a nosa comunidade autónoma, tal e como é a nosa idiosincrasia, ten unha gran calidade, non? É un pilar. É un pilar básico, e que ten moitas cousas boas, e traballar en SAF reconforta moitas veces. Eu, cando falaba desde das tarefas, non? Deso de hai a única persona que veo este ano, tuve a oportunidade de estar na Fonsagrada vendo o servizo de axuda no fogar ali, un concello moi rural, e recordo de estar na casa dunha persona usuaria e, cando viña a persona auxiliar, o señor lle cambiou a cara, se puso a chaqueta e iba a andar un paseo. Di que a veces estábamos nas tarefas de limpeza e tal, pero esa tarefa de acompañar, dar un paseo, de tal, e ver o que supón para a persona usuaria, ten que reconfortar a calquer profesional, sabes? Pero a parte bonita do... Falas do rural, o sea, que ao final a Fonsagrada está así moi tal, pero pasa na propia ciudad. Pasa. Mira, nos vamos a atender a unha señora que ten familia, ten unha filla e vive cerquiña. E está deseando que chegue a auxiliar, e aparte do que son as atencións básicas de tema de aseo e demás, ela está deseando que chegue o día, teñen 3 días a semana, e un día a señora non ve moito, e un día ela está deseando que chegue porque o dedican única e exclusivamente para que a auxiliar lle lea.
Solo, o sea, ela non pode tal, e teñen un libro e van e a señora é feliz simplemente con ler, e despois vaille poñendo frases para que escriba ou cuentas, pois ela simplemente ese día é máis feliz co resto de... E é unha actividade que xa me dirás. É que, claro, que eso visibiliza un montón, sabes, como no momento no que estamos. E ese é o bonito do Sí, SAF. claro. Nos tínhamos Ese é na bonito zona de do Ferrol, tiñamos tamén unha señora que tamén se lleva 2 días, 1 hora e media, algo así, e solo se xogaba as cartas. Sí, eso tamén. Pero claro, estaba esperando un momento, o resto de tareas estaban Sí, máis que cubertas, e a familia, pues era para eso, para que E algo tan esa hora e media... insignificante. Sí, a señora que pasaba... que nós non lle damos importancia, pero para eles... É que ten tanto. Claro, sí. Ou a típica persona matrimonio dependiente, o sea, el dependiente, la cuidadora, e que o único que lle... O sea, eu acórdame de que non quería axuda a domicilio, e non quería axuda a domicilio porque ela non necesitaba, e como van a ir a axudarlle a seu marido estando ela, sabes? Como que era, Dios mío, meter unha muller na casa estando eu. Bueno, pois, pasado o tempo, díxome Vicky, canta razón tiñas. O sea, o mellor que puiden haber collido foi a axuda a domicilio, porque vale para liberarme eu e o contento que está el, porque claro, acaban de facer tal e despois xogan as cartas. Sí. Entonces, claro, queiras que non para el é como activar, e dime moitas veces, non sabes como conta, porque é como activar, sabes, unha persona que sí, que ten un pequeno deterioro, pero bueno, o feito de xogar dalle, bueno, pois esa libertad. E son cousas insignificantes que ao final... Sí, que bueno, que en realidad para a xente que está vivindo é totalmente irrelevante ao final, porque ti igual tamén estás nunha situación que xa bastante con ter pois unha persona que te teña que dar un apoio en algunhas situacións na tua vida e poder recuperar todas estas partes que a veces nos centramos no básico, pois sí, que é moi importante, pero que tamén a calidade do teu día a día, pois é super importante. Cambia, sí que cambia, sí. Pois nada, a mí me gustaría tamén así un pouco como por ir pechando, pois que vos gustaría así como, bueno, pois traer aquí para compartir co resto das compañeiras tamén, de que vos gustaría como aspectos fundamentais que vos gustaría que pasaran de aquí, pois, xa, en 5 anos, 10 anos, en relación con este tema. Así que... Eu teño moi claro que o que quero que sea o SAF que sea un servicio público, que sea un servicio de calidade, que sea público porque é o único que nos vai a garantizar que a xente poda acceder de igual maneira, que non teña discriminación de ser un concello rural, un concello urbano, un concello grande, que ten que ser un servicio para todos igual, equitativo para todos, que temos que buscar, non sei que a administración igual ten que ser autonómica, igual hai que crear unha axencia como o Sergas, algo hai que facer, pero que non pode seguir da forma que está, que temos que dar unha volta, que é un servicio que hai que potenciar, que a nosa comunidade, que ahora mesmo hai un 4% de persoas dependentes que pasaron a valoración de dependencia, pero temos moitas máis, e que nos espera un futuro que está aí a nosa poboación, e que todos somos potencialmente persoas usuarias do servizo de axuda no fogar e dependentes, se non somos nós van ser familiares, e que é un reto social, non é unha cousa individual, é unha cousa que como sociedade temos que abarcar. Eu creo, se me dis que espero, digo, é un servicio público de calidade. Cando foi ora o asasinato da compañera auxiliar, que eu aí pensei que iba a ser un punto de inflexión, porque digo, para haber cambios sempre ten que pasar algo, sí. Senón, sí, por a nivel político, porque si non veñen, non? Por desgracia, sí. E agora, bueno, decía María na presentación, eu participei representando a nosa profesión, o traballo social, na mesa do protocolo de seguridade de SAF, que ainda non fui adiante, pero a conclusión máis grande que mandamos foi, se queremos que haxa un protocolo, ten que haber cambios. E agora a pelota está no tellado da Consellería de Política Social, de quen mande, de dicir, pois temos que ter unha ratio menos, se queremos cubrir con personal un servicio de 7 da mañán a 10 da noite todos os días do ano, fai falta máis personal, temos que formar os profesionais e as profesionais, temos que saber a actual como está a sociedade, a nosa sensibilidade, temos que avanzar neso. E creo que é un reto que temos pasar para empezar a traballar xa, que non podemos esperar máis, que é un pilar da nosa sociedade e que é un reto social que debemos afrontar todos. Si, o que diste ahora o protocolo está aí, xa viremos na noticia do cole, que se reuniran, pues, coa proben xa, tamén que teñan en cuenta
a todas as figuras profesionais que engloban o SAF. Por un poquinho por onde beso. Eu tamén un pouquiño o tema público e o protocolo que é moi necesario, porque xa, bueno, o desa chica acabou así, nadie pensa que vaya a pasar eso, pero sí que sigue existindo en menor medida. Que non cambiou nada claro, desde ese. Nada, porque que aparte tampouco poñe solución, porque que aínda que ao mellor vexas cousas incongruentes que se están facendo nun domicilio, por exemplo, pois a típica señora que ao mellor ten unha esquizofrenia ou non está medicada ou estando medicada que ten os seus momentos tal, que che dá co bastón. Que solución? Non poñen solución, comunicas, preguntas e non pon solución. O único que che dicen é que hai que prestar o servicio, pero claro, as condicións non son... E se realmente foran algo que eles directamente gestionaran, o que dice David, eu creo que a solución era totalmente diferente. Así eles van deixando caer e claro, non hai solución. Sí, e sobre todo eso que decías agora de como se entra nos domicilios e quen entra nos domicilios, porque claro, non todos os domicilios son iguais, a veces hai un riscos de perigosidade, hai algunhas situacións tamén que, bueno, es que tamén deixa a veces as compañeras. Falando de eso tamén, o da peligrosidade e demais, non sei se vos coincidiu, claro, porque dependendo tamén de... Non é o mismo, pois, o mellor en Coruña que en Lugo ou en Pontevedra. Por exemplo, nós en Lugo sí que gestionábamos moitas veces cando unha persona, un auxiliar sola non é capaz de realizar un usuario pois, por problemas de mobilidade ou pois, o que decimos, pois, o estado de agresividade ou o que sea, o feito de mandar dúas personas. Nos, hasta agora, cando era así, mandábamos a dúas personas. Recentemente, bueno, pues tivemos unha inspección e dixeron que non, que non se podía mandar. Pero sin dar tampouco unha solución. Claro. Efectivamente, sin dar a solución. Non se pode, pero non ofrecemos unha alternativa. Nada, pois neste caso me imagino que a solución sería que a empresa se fixese cargo de mandar un apoio, pero retiraronnos totalmente esa duplicidade, que para moitas personas, o sea, para moitas auxiliares era unha tranquilidade ir dúas. Primeiro, polo feito de facelo, sabes, tes a alguén acompañándote, pois eso retirouse. E foi despois de haber pasado o que pasou con esta chica, é dicir, non valoraron moito tampouco, sabes? Non o tiveron moito en cuenta. Sí, é outra cousa tamén que nos o ano pasado fixemos o primeiro informe de análise dos servizos, bueno, da traballo social aquí en Galicia, e sí que, bueno, agora non me lembro exactamente a porcentaxe, pero sí que había un tema que era o tema do burnout tamén, non? Do tema do queime profesional que hai das profesionais, e sí que é verdade que ao final, claro, que todas as condicións laborais que van sumando, é dicir, ao final temos a profesionais tan queimadas moitas veces, tan saturadas, tan pouco recoñecidas. Claro, é dicir, tamén esa, non, coidas aquí, coidas na túa casa, tes, é dicir, sin descansos laborais, tendo guardias 24 horas, 365 días ao ano. É dicir, eso non pode ser así. Esa sí que é unha cosa que ten que cambiar, xa, tanto para as auxiliares, para as traballadoras sociais, para todas as persoas. E despois que non tes como tampouco solucionar, porque moitas veces eu vexo que o mellor a gestión é o que che sale a ti no momento, non tes unha pauta. É dicir, a maioría das veces utilizas o sentido común. Hoxe, por exemplo, chamáronme, é que me está co bastón, que fago? E digo, pois nada, gíraste, despídeste e marchas. Claro, donde hai eso escrito? Sí, sí. Sabes, ao final... Claro, ese protocolo de este, bueno, pois actúa así, así, así. Claro, pero é que non hai nada que te oriente ou nada. O sea, utilizas o sentido común. E eso para os profesionales, sabes, ao final tamén é unha carga, porque pensas, estálo facendo ben, non o estás facendo ben, é complicado. Pois é, a verdade que sí. E nada, me gustaría tamén sacar unha das preguntiñas que deixei a caixa ali, así que a vou coller agora, pero bueno, que vos comentaba un pouco antes, pero bueno, para que non saiba, nos fixemos obradoiros tanto no grado de Traballo Social en Santiago como no campus de Ourense. Entonces estivemos traballando co alumnado os diferentes ámbitos. Gracias.
os diferentes ámbitos do traballo social. Entonces, temos unhas preguntiñas que fixeron sobre este tema, bueno, relacionado co traballo social comunitario. Entonces, vos invito a que saquedes unha preguntiña. Non sei como vamos de tempo, pero bueno, penso que un par delas podemos sacar. E a ver que nos pregunta o alumnado. Dolle lectura. Sí, lee en voz alta, por favor. Está suficientemente recoñecido este traballo? Eu a miña resposta tiña clara, e non. Me parece, bueno, só levo dicindo toda esta charla, ten que ser recoñecido, ten unha importancia tremenda para a poboación, e somos, bueno, un colectivo profesional moi importante, de que estamos liderando un cambio, que temos que traballar con outros colectivos profesionais como son as auxiliares da súa no fogar, como outras profesións que traballan tamén no servicio da súa no fogar, pero creo que desde o traballo social se está facendo unha labor de visibilizar e de cambiar, bueno, estamos intentando facer esa labor didáctica de dicirlle ás persoas usuarias esta é a situación, eu podo facer hasta aquí, pero o que podo facer vou non facer ao máximo nivel. Me parece eso que é moi importante para nós. Eu, por exemplo, esta. A ver, que máis nos preguntan? Esta di, que cambios está de saber na necesidade das persoas usuarias? Pois os cambios, pois, os asociados ao tempo que vai pasando, non o mismo, eso que dicían os SAF de fai 20 anos, coas necesidades que había fai 20 anos, que agora que foron avanzando a xente, pois, vive máis anos, ten realidades distintas, por exemplo, pois, que hai máis xente vivindo sola que fai anos. Entonces, pois, eu son as necesidades que vexo que vería necesario, pois, un apoio, como falamos antes, das persoas voluntarias o que había antes, para evitar, pois, por exemplo, unhas necesidades que é o da soledade non deseada. Que retos existen na atención a persoas dependentes? Que retos? Uf, que lle contesto eu aquí. Que retos existen? Non sei que contestas. Botádeme unha mão. Home, o reto como sociedade é que temos que, como sociedade, xa non digo como profesionais, o SAF é un servicio que está pedindo axuda a berros, Sí. e nós un dos retos é visibilizalo e traballar para liderar ese cambio, de decirlle á sociedade somos moi importantes, estamos aquí para contribuir, e temos que facer xa, non podemos esperar. Isto non é unha cousa que se pode decir pois daqui a 10 anos vamos a... Hai que actuar xa. É de agora xa, de empezar a traballar xa. E bueno, eu digo, nós como profesionais estámoslo facendo. Genial, pois nada, moitas grazas aos tres. Bueno, chegamos ao final deste episodio, que penso que estivo cheo de reflexións e aprendizases, e sobre todo que aparecen cando o traballo social a entendemos como unha ferramenta de transformación social. Así que agardamos para toda a xente que nos está desvendo que estas voces vos remexeran algo por dentro e quizás vos axuden a sementar pequenos cambios no voso territorio ou na vosa comunidade. Así que lembra que podes seguirnos e comentar e compartir nas túas redes sociais, que isto non remata aquí, que as redes seguen medrando e as raíces que rachen o chan. E grazas por acompañarnos no novo capítulo e nos vemos no seguinte episodio, e ata entón que os coidados sempre vayan no centro.